O espectáculo está garantido na quinta edición do Trofeo Cidade de Pontevedra de Ciclocross, que se vai organizar este vindeiro sábado no Hipódromo de Campañó. A proba está organizada polo Club Deportivo Pinarium. O circuito de máis de 2.500 metros mantén a esencia de edicións anteriores. En la parte baja, precisamente donde se sitúa el hipódromo, es una zona muy llana, donde se valorará un poquito más la técnica, donde habrá mucho más curveo, tendremos obstáculos y será, pues eso, una zona más técnica. Y luego, a partir de ahí, salimos de lo que es la pista del hipódromo por las escaleras que hay y nos encaramos hacia la loma del monte, y ahí sí que es una zona más cortita, mucho más dura, pero y con menos técnica. A proba forma parte da Copa Galicia de Ciclocross, organizada pola Federación Galega de Ciclismo e que é puntuable pro ranking da Real Federación Española. A organización conta con superar os 300 ciclistas. Esperemos llegar entre 300 350 participantes. De hecho, resaltar una participación que me sorprendió gratamente el otro día, y es que tenemos inscrita a la subcampeona de España en élite, Aida Nuño. E de novo a comunidade de Montes de Campañó cede os terreos para esta proba. O seu presidente celebra que o monte sirva tamén para este tipo de eventos. Como sempre, o monte, bueno, aínda que é dos veciños, pois está aberto a que todos participemos das actividades de lecer que hai nel, deportivas, etc. Este é un dos casos. O Concello de Pontevedra patrocina a proba, un evento que, por certo, vai ter lugar a escasos días doutra gran cita deportiva na cidade, o Campeonato de España de Ciclocross da categoría internacional C1. Para nós supón, primeiro, un reto, segundo, unha alegría e terceiro, un escalón máis de cara a seguir conseguindo probas de nivel dentro do mundo da bicicleta. Como sabedes, para acadar probas de nivel hai que empezar por probas de algo menos de nivel e ir subindo escalóns, non? Nós subimos un escalón máis e subimos, somos capaces de subirlo precisamente porque hai probas como a deste sábado. Esta proba, por certo, vai ter lugar o 9 de outubro na Illa das Esculturas.